Imos conversar sobre cine, sobre series de televisión, como todos os martes aquí en Radio Culleredo, nas nosas crónicas cínicas. Buscamos aventurar esas recomendacións para disfrutar os que nos gusta a séptima arte, non sei as series se son a oitava ou novena, vamos a incluílas na séptima. Os que nos gusta, pois, poder disfrutar en toda esta voráxine, esta avalancha de producións que hai hoxe en día, hai que lixir un pouquiño. Ou mellor ata temos que buscar algunha antigua. Fernando San Pedro nos acompaña en esta singladura. Que tal? Moi bo día. Moi bo día, moi bo día. Sí, estamos nesta tempada. Bueno, os estrenos cinematográficos, a verdade que están un pouco frouxos, non? Así, en xeral, así falando, non hai moita cousa chamativa. Bueno, ahora parece Bueno, que... rechamante, sí. Non o mesmo chamativa que rechamante. Xa. A ver, digamos que empeza ahora este venres, empezará a campaña de verano coa nova de Spielberg, non? Se supón que pero xa chega ahora ou ainda lle queda? Non, ya chega este venres xa o venres 12. Xa se estrena, bueno, Encuentros na terceira fase 2, que non se chama así, pero... E ti tes ganas de vela ou... Pois non moitas, a verdad. Eu sí, pero non teño esa ilusión que tiña hai anos. No. Non sei se pola edade miña ou porque estou desencantado de que hoxe en día o cine que se fai non é o mismo que o de antes. No, pero xa non só por eso. É que, a ver, xa sabemos que a Spielberg lle gustan moito os extraterrestres boiños, así, estes que son boa xente, que veñen en son de paz ao noso planeta. E, bueno, pois, baixo o título de Revelation Day, el día, o traductor non se quemou, el día de la revelación, se vai a llamar aquí. Pois imos ter unha nova aventura de 3 horas de duración, que creo que por aí anda a cousa, con eses alienígenas que veñen, bueno, en son de paz. Non sei, eu me estou acordando desta película que, a verdade, pa min está un pouco sobrevalorada, pero... Para min está un pouquiño sobrevalorada, pero a verdade é que é unha boa película. The Arrival, de Denis Villeneuve. A chegada. Sí, un director que, bueno, teño sentimentos ambivalentes a veces con respecto a él, pero bueno, non cabe duda que é un bo director, non? Foi o director da secuela de Blade Runner, que a min me gustou. A mí cada vez me gusta máis. E mira que eu son talibán de Blade Runner, cada vez me gusta máis. No, sí, a verdade é que está ben. Tamén o director agora xa está a piques a terceira entrega de Dune. Non me digas que vai caer agora este ano. Sí, creo que está para este ano, A ver se acaba xa. Xa non debería nin haber empezado. Pero bueno, pois pouco a pouco Villeneuve especializouse en director de superproduccións de ciencia ficción e pois a día de hoxe pois está considerado un dos máis capacitados para este tipo de aventuras. E ti o consideras tamén? Que ti eres, digamos que es aficionado ao xénero? Creo que ha sido un pouco por casualidade, pero non é un director que teña un background e que teña os tropos que necesite dun director especializado, como así pode ser Spielberg, non? Ou John Carpenter, ou, bueno, moitos máis, non? Ata Nolan, diríamos. Incluso Nolan, sí, que por certo ten nova película para este verano. Oye, temos que dedicar creo que un programa inteiro porque hai de todo con opinións dele sobre claro, ainda non se estrenou, xa que tampouco sí, pero non podemos facer outra cousa que especular, Pero non se estrenou en Estados Unidos porque non, pois hai xente que debeu ver pirata, bueno, porque hai un montón. Pirata non, copias de avance que se chaman. Bueno, sí, vale. Sí, porque hai no, sí, eso é certo. Hai moito detractor, Eu sei porque a min os discos, por exemplo, me chegan a veces con 3 meses de antelación con respecto a que salgan. O sea, pues aquí foron copias de avance, neste caso claro, de demolición, Bueno, veremos a ver que nos depara esa odisea de Christopher Nolan con mega reparto, con Matt Damon como Ulises, bueno, xa non me acordo de todo o amplio sale reparto, Lupita Nyong'o sale nun papel que non ten moito que ver que aparece unha persoa de raza negra en ese papel. Xa, bueno, pero eso xa estamos acostumbrados. Eso é unha das grandes causas de polémica que hai. Xa estamos acostumados. Xa despois de que que por outra parte magnífica a adaptación a serie televisiva de Sandman, que tivo 2 tempadas,
pois tamén, bueno, Lucifer era unha muller, máis que muller, que era Gwendolyn Christie, esta actriz que mide casi 2 metros. Tamén, bueno, xa na propia serie de Lucifer, xa Amenadiel, o demo, era negro tamén, bueno, cambian un pouco de raza, de sexo incluso, bueno, é o signo dos tempos. Eu creo que xa a estas alturas xa se fai máis por provocación ao Ryan Murphy que por outra cousa, non? Que, por certo, xa vin a última serie de Ryan Murphy, de Beauty, a belleza. Bueno. Xa, agora pasamos a comentarla. Bueno, estábamos falando Spielberg por un lado, Nolan por outro, que chegará en xulio, creo que sobre o 18 por aí. Esa Odisea de pasada, bueno, pues unha obra clásica de Homero, con Matt Damon, pois como Ulises. Hombre, os que éramos fans de Ulises 31, pois igual encontramos algo que botarnos á boca. Ademais, creo que leín fai pouco que, igual que fai dous ou tres xa, non? O verano de Barbie e de Oppenheimer, no 23 foi, sí. Vale, pois este verán volvemos a ter unha rivalidade, pero non me acordo cal era a outra. O sea, unha era a Odisea de Nolan, pero non sei cal era a súa gran rival de cara a taquilla e popularidade. Non me lembro cal decían os americanos que podía ser, pero lle poñían tamén, o comparaban con Barbenheimer, ese glorioso verán, que a verdade é que eu sigo, a día de hoxe, pasaron xa 3 anos, e sigo defendendo Barbie. Bueno, eu non, Eu sí. E Oppenheimer, aparte, pero moi plomiza, por certo. No, a mí boa, pero plomiza, me encantou, pero tamén é unha película que conforme vai pasando o tempo a vou olvidando máis. As cousas como son. Bueno, estou esperando a ver, estou mirando así nas redes, non, un pouquiño vendo cales son as estreas que poden facer un pouco duvidar a xente que vou ver Ulises ou cal estará mellor o Ulises, a Odisea ou outras. Realmente, como non sea o Mandaloriano, non, que xa se estreou, a de Spielberg tamén xa se estrea. Non, é outra máis ou menos que se estrena tamén por aí por xullo, unha semana antes, unha semana despois, pero ou o mismo día incluso. Pero non me lembro. Será He-Man e os Masters do Universo. Non, que tamén xa se estreou. Sí, esa se estrenou día 5, sí. Eu, mira, non a vi, pero creo que me quedo ca de Dolph Lundgren, da Canon. Algún día tiñamos que falar desa gran productora, Canon, tan denostada nos 80. Bueno, para os que non a recordedes... Hai un documental moi bo, hai un documental estupendo. Sí. Hai dous, de feito, dedicadas a esa productora que creada por dous israelís, Menachem Golan e Joran Globus, dous produtores israelís que uniron forzas para facer películas de non moito presuposto, pero de cara a que o petaran na taquilla, independentemente da súa calidade, que moitas veces ínfima, moita exploitation de acción dos 80, pero tamén teñen, ao longo dos anos, moitas desas películas da Canon se foron revalorizando. Por exemplo, ti cando pensas na Canon dos 80, cales son as primeiras películas que che veñen á cabeza? Desaparecido en combate, por exemplo, e as súas secuelas, non? Eu non, mira, a min me ven Cobra, con Stallone, por exemplo. Pero da Canon esa. É da Canon, entón? Sí. Creo que sí, vamos, a ver se me vou estar equivocando, pero creo que sí, que igual metín a pata é de Warner, pero é do estilo, A verdade é que... Do estilo, Sí. Non, xa estou mirando, Vale, moi ben. Sí. É de Cobra, el brazo fuerte de la lei, colaboración da Canon, sí. Ves? Entonces, mira, non teño tan mala memoria. No. Bueno, pois esa sería unha das primeiras que me veñen á cabeza, non? Pero bueno, hai moitísimas, calquer subproduto dese de videoclub ochenteiro, non? Claro, había que fixarse, daquela os cinéfilos cultos pois despotricaban contra todo o que levara o sello Canon, que moitas delas aquí en España se editaba Lauren Films, sí, señor.
en Videoclub. Bueno, era eso, un cine de serie B, pensado para las películas de Michael Dudikoff, el guerrero americano, Sí, American Ninja. un montón de Sí, sí, bueno, eran produtos super entretidos, ¿no? Que os que xa temos unha edad recordamos con certo cariño, non? Sí, señor. Oye, non estás falando da nova de Ridley Scott, a Constelación do Can? Non. A mellor falas desa, que é unha das que se espera sí, para agosto neste caso. Sí. A ver, Ridley Scott non sei se estará en condicións de competir na taquilla con Nolan, Ao mellor exemplo. falas de Coyote contra Acme. Bueno, esa ten máis gracia. En este caso parece ser que aí o Coyote demanda a la empresa Acme, ¿no? De todos os arteluxos que mercaba eran de marca Acme. Claro. Bueno, pues Bueno, mellor vai por aí. A de Ridley Scott estou pensando, é tamén de ciencia ficción. Sí. Con Josh Brolin e Jacob Elordi. E Jacob Elordi, Margaret Qualley, sí. Guy Pearce, digamos que é un reparto de moda. Oye, Guy Pearce que últimamente só fai de malo. Bueno, mentras faga algo, porque tamén é verdad. É un actor un pouco en... Bueno, a ver, é unha película de virus, de pandemia. Pero é de ciencia ficción? Sí, bueno, claro, de momento. Sí, tamén. Non sei. Ahora que Eastwood xa anunciou oficialmente a súa retirada, pois queda Ridley Scott como un dos grandes veteranos, porque... Mira, creo que si non ten os 90 anos, pero lle debe ter 88. Quen? Ridley Scott. Por aí terá, sí. 88, sí. Creo que ten. Pues digo cho ahora en cando ti sigas falando para parecer que estou facendo outras cousas e busco en bueno, internet. Eu sempre poño o exemplo, agora se lles permite aos directores, pues Woody Allen tamén, que está facendo que se supón si vai ser a súa última película. Eastwood, bueno, retirouse con 96 anos que ten xa. O dixo o fillo, Eastwood non dixo nada. Sí, bueno, eso tamén é certo. O sea, que igual hai sorpresas. Pero eu sempre recordo que Billy Wilder, por exemplo... Sí, ten 89, Scott. Pues mira, a última película de Billy Wilder foi Aquí un amigo, de 1981. Bueno, o señor Wilder quería seguir dirixindo cine, se encontraba... Pero... non lle deixaban porque as compañías de seguros non o aseguraban. Eso cambiou polos anos, dende os 80. Agora, pois eso, aí temos, pois eso, que estamos falando, Eastwood, Woody Allen, Ridley Scott, algún máis que por aí anda tamén, pero bueno. Sin embargo, quen sabe que igual Billy Wilder pois nos pudo deixar, se lle hubieran deixado, valga a rebuznancia, si lle deixaran seguir dirixindo pois 4 ou 5 peliculiñas máis, non? Ainda que sexen menores. A mí me lembra sempre o caso de Manuel de Oliveira, non? Sí, que con 100 anos todavía dirixindo peñazos como os que fixo toda a vida. Pero quero dicir aí, ademais con plena autoridade. Non así Eastwood, que si no xurado número 12 aínda deu a talla, co anterior xa tiña que terse retirado con Cry Macho. Bueno, aparte, ni como actor ni como director na película. Non sei como lla deixaron facer. O digo con todo cariño e respeto. Xa, sí, non eras máis afortunadas. Empaña bastante a carreira de Eastwood nos últimos anos. Por non decir que a estropea completamente. Non. Sí. Un mal grao non estropea toda a cosecha. Un mal día o ten calquera. Unha uva pocha non estropea todo o viño. Pero que mal de mal, Non, hai cousas peores. Bueno, que falaba de Ryan Murphy. Vamos a cambiar de tercio. Serie. Pasamos á televisión. E bueno, pois aquí temos o último delirio de Ryan Murphy, unha mezcla bastarda entre Nip and Tuck, que foi a súa primeira gran serie e sigue sendo unha das miñas series favoritas de sempre, a serie con máis perversiones, degradaciones, degeneraciones e todo tipo de aberraciones que eu vin na miña vida. Aquella serie sobre a clínica estética, non? Sí, era a historia, bueno, unha serie, podemos decir incluso procedimental, porque cada episodio era un caso diferente, un cliente diferente que chegaba á clínica, que rexentaban os dolores, os doctores Castor Troy, bueno, Pollux Troy, e McNamara.
Sean McNamara cara e a cara. Castor Troy. Castor Troy e Paulus Troy. Sí, Castor Troy, que por certo o actor era Julian McMahon, que Sí. morreu fai poucos meses Sí. de cáncer. Bueno, ese foi a posta de largo coa que todos empezamos a coñecer o nome de Ryan Murphy. Pois a día de hoxe, 20 anos despois, pois un dos creadores, dos capos da televisión actual xunto con Taylor Sheridan. Como se chamaba en España? Nip and Tuck. A golpe de bisturí. Bueno, porque eu coñezo Nip and Tuck, Sí. pero da súa emisión nas autonómicas, que é onde creo lembrar que se emitiu, e a traducían igual, pero non a golpe de bisturí. Por Sí, eso, sí, ponía sempre Nip and Tuck, 2 puntos, a a golpe de bisturí, bisturí. xa, como sempre. Exacto. Bueno, 20 anos despois xa convertido en unha referencia televisiva, non? De Ryan Murphy. Home, non todo, eu procuro ver todos os seus produtos, bueno, casi todos, porque de feito as de aínda non vin American Sports Story, vai unha tempada, bueno, crímenes relacionados co deporte. As de American Crime Story, que leva baseada en casos reales, o de J. Simpson, o de Versace, bueno, e logo a outra, a de American Crime Story, que esa sí está sendo moi vanagloriada, a mí non me gustou ninguna, ni ninguna, ni a primeira, baseada en asesinos seriais, non? Bueno, por suposto, sí me gusta, espero como auga de Halloween, neste caso, que chega a 13ª tempada de American Horror Story, que esa sí chega este ano. Está tamén o seu pequeno spin-off, que American Horror Stories, que cada episodio é independente, en Story, cada tempada é unha historia diferente. Bueno, máis ou menos, porque creo que nesta volven os personaxes máis queridos polos fans da serie, eu incluído, que son as bruxas de Salem, que perviviron durante os anos e están na actualidade. Bueno, é o reparto femenino habitual de American Horror Story, que fan diferentes personaxes, pero bueno, hai incluso como invitada especial, pues Stevie Nicks, a cantante de Fleetwood Mac, que é unha delas, non? Non sei se sairá nesta nova tempada, pero si estarán Billy Lourdes, Emma Roberts, Sarah Paulson, bueno, dúas ou tres máis, a negra, que non me acordo como se chama, bueno, son media dúcia máis ou menos, son dos personaxes máis queridos, xa levan dúas aparicións na terceira tempada, que se leva por título Coven, e na octava, que é Apocalipse, agora para esta 13ª, que quen sabe se pode ser a última. En teoría creo que non, pero bueno, cada vez se están retrasando máis no tempo. Dende a pandemia iban cada ano, se estrenaban en Halloween as tempadas, pero dende o Covid pa aquí e a folga posterior do SAG-AFTRA, dos actores e guionistas, pois empezou todo a retrasarse. Bueno, pois The Beauty colle é o que decía, como unha especie de cruce bastardo, que podría haber sido perfectamente unha tempada de American Horror Story. Perfectamente. Podría haber sido, no la mete así de Murphy e decimos, pues, unha boa tempada de American Horror Story. Bueno, me gusta ademais que os episodios sexan totalmente anárquicos na súa duración. Os hai dende un episodio de 24 minutos ata outro de 50. Entre medias, pois un de 27, outro de 33 e outro de 40. Me encanta eso. Non tes que estar ceñido a 50, 55, hora e cuarto. Eso vai polas españolas, sobre todo. Bueno, pois un cruce, xa digo, volvo a repetir, entre a sustancia, Gremlins, se a vedes entendedes por qué, bueno, con efectos... Claro, a ver, de que vai? Bueno, pois é un virus que se transmite ou ben por unha inyección feita a posta ou por transmisión sexual con unha persona infectada que che transforma o corpo e che convirte, da igual que teñas 25 que 75 anos, che convirte nunha persona
totalmente diferente, perfecta. Guapo, guapa, cachas, bueno, maravilloso. Bueno, pois claro, todo o mundo quere experimentar eso, pero claro, ten a súa cara B. Os efectos secundarios que non son iguales en todos os casos. A serie comeza de maneira espectacular cunha set piece, non, de uns 10, 12 minutos dunha supermodelo que é Bella Hadid, actriz, que é feito de supermodelo, desfilando, todo o que pasa a partir de aí, que de pronto se lle cruza o cable e se convirte nunha máquina de matar. Escapa pola cidade, unha persecución, unha secuencia de acción para empezar a serie, pois que xa che deixa clavado na butaca, non? Despois, a ver, propón esas teorías críticas que están en boga moi de internet, non? De a día de hoxe, sobre o culto ao corpo, a beleza, os corpos normativos, todo se queda moi no aire, digamos que é simplemente un pasaba por aquí. pero Murphy vai, o que lle interesa, pois é o de sempre, as truculencias. A historia está ben contada, daba incluso máis de sí. Eu creo que vai haber segunda tempada, que, por certo, no caso de Ryan Murphy, cando fai unha serie, el, normalmente, para saber se unha serie renova, se hai unha nova tempada ou non, pois é principalmente a cadea, a produtora, quen decide si os números cadran, hai de audiencia e de presuposto, e hai unha futura nova tempada. Neste caso é Murphy, personalmente, quen decide si sigue adiante ou non. Vale. Parece ser que vai seguir, porque ademais é que termina cun cliffhanger, pero con un tobi continuo de manual, gordísimo. Bueno, un reparto tamén de habituais de Murphy e Evan Peters ao frente, que xa fixo tamén na primeira de American Crime Story, tamén era o protagonista, o asesino serial, secundado pois por Rebecca Hall, quen máis anda por aí, Jeremy Pope, Anthony Ramos, unha serie de actores, quizá non estrelas, pero sí. Pero eso é un tanto a favor, non? A min personalmente, sí. Cando non son consolidados, te dan como un... hai digamos, a estrela invitada que está tan mal como sempre, pero pego, que é Ashton Kutcher. É o villano da función, non? Pero bueno, se mete a serie. Isabella Rossellini tamén pasa por aí. Caramba. Sí, a filla de David de Victoria Beckham. Pensé que decías que Isabella Rossellini era a filla de David de Victoria Beckham. Decía, que todo pode ser nesta serie, porque claro, ti te infectas con esta sustancia de rejuvenecedora, embellecedora, pode parecer que tes un corpo e as características e a forza física dunha persoa de 25 anos, pero igual en realidad tes 65. Bueno, desmadrada, por supostísimo, momentos gore, momentos de tensión, momentos de acción, momentos íntimos nos que, como é habitual, soy fracasar bastante Ryan Murphy. Non nos de sexo, que cando intenta mostrar sentimentos, aí é donde é o punto flaco un pouco de Ryan Murphy, que tampouco lle fai... É por poñerlle unha pega, non é por outra cousa. A ver, non é a mellor serie de Murphy, pero tampouco é a peor. A min me gustou, o pasei ben con ela, aínda que, xa digo, beba de outras fontes, esas transformacións do corpo, non? Ese body horror do que fai gala, pois é un pouco a medio camiño entre, non sei se recordades, as de Rick Baker en Un hombre lobo americano en Londres, que por momento pois foron revolucionarias, pero non? Estas formacións son algunhas explícitas, entendo. Sí. Sí, pero aquelas se notaba xa entón que eran mecánicas, que era truco, artesanal. ¿no? Pero eran truco, o sea, se claro, notaba que era demasiado era evidente. maquillaxe, sobre todo. Sí. Pois
aquí, a ver, evidentemente son FX, pero a mí me recordaba eso, as de Rick Baker, un hombre lobo americano en Londres, non porque lle salga barba, nin pelo, non é o caso. Gremlins, non digo por qué, non porque ás 12 da noite se transformen, e eses contorsionismos da Suspiria de Luca Guadagnino, a única película boa que fixo, Luca Guadagnino. Sí, a única. Non as vin todas, pero vin, creo que 4. Suspiria pareceme xunto con Hereditary, non é del, pero é de Ari Aster, as mellores películas quizá de terror deste século, no que levamos de século. Vale, espero chegar ao 2100 para facer un ranking. Non sei se chegarei. Bueno, non sei, estamos aí, Estamos aí. Eu tamén teño a gana de chegar, pero non sei se poder. Non sei se me van a renovar o contrato. Non sei. Parece que non, Con 130 anos podemos estar aquí facendo... O podemos estar. Non sei como, pero podemos estar. Bueno, The Beauty, a ver se se fai realidade o que propón esa serie. A ver. Sí, porque solo co Ozempic este famoso non imos chegar a ningures. Bueno, de que estaba a falar? Estamos a falar de The Beauty, estamos a falar de... Pois non me acordo. Bueno. Estamos ben, Estamos. No, estaba dicindo que as transformacións eso, de Suspiria, sí. Eses contorsionismos, que curiosamente, mira, me gusta Argento, non son fan, pero me gustan a maioría de películas de Argento, de Darío Argento, da súa filla Asia, sobre todo, unha loca maravillosa. Bueno, pero considero que ninguna delas é un clásico do cine. Me gustan, son boas películas de terror, o mestre, digamos, do giallo, non? A película de terror italiana, pero se me dices, bueno, e cal é a súa mellor película? Bueno, pois aí está a propia Suspiria, Tenebre, o Paxaro das plumas de cristal. Son todas boas películas, pero non ten unha obra mestra, un clásico polo que vai a ser recordado, penso eu, Pero tampouco ten ningún bodrio. É un pouco, pois, como Mario Bava, hai quen di que Mario Bava estaba a anos luz como director de Darío Argento. Eu non son desa opinión. Mario Bava e o seu fillo Lamberto Bava, pois director de Demons, por exemplo, unha magnífica película, ou Fenómena, con Jennifer Connelly, pois películas entretidas, ochenteiras de videoclube que falábamos antes, que poderían vir perfectamente firmadas pola Canon, de exploitation, ok, neste caso de terror, pero boas películas e sobre todo entretidas, non? E sin maiores pretensiones, non como as de Luca Guadagnino, Call Me By Your Name e todas estas cosas, porque entre Guadagnino, Sorrentino, a ver, director italiano que termine en Ino é un coñazo. Bueno, hombre, non todos, non? Dime un que non. Eu vou reivindicar, mira que son fan de bastante... Tarantino. Pero ese non é italiano. Bueno, pero ten apelido. Pero non é italiano. E ese é un xenio. Bueno, directores italianos eu son fan de moitos deles, xa non só os típicos, non? Fellini, Visconti, Rossellini, non Rossellino. Rossellini. Pero tamén son fan de outros que igual, Vittorio De Sica, por suposto. Pero tamén son fan de outros que non son tan coñecidos. Alberto Cavalcanti. Ninguén coñece a Alberto Cavalcanti. Buceade na filmografía. Vale. Sabe Deus. Aí o deixo. Vos dou o nome e agora buscade as películas, e se encontrades algún hai. Pero en este horario familiar se poden recomendar as súas películas. Que sí. Non é Tinto Brass, que é ese director especializado en outro tipo tamén italiano, especializado en películas, bueno, suxerentes, Los burdeles de Paprika, Calígula, a súa produción máis famosa. Bueno, pero co seu estilo, cuidado. Claro. Non eran el típico de Jaimito con Edwidge Fenech e el actor que... Álvaro Vitali. Que maravillas películas de Jaimito, Pero Cavalcanti é máis serie B, serie Z, non? No. A ver, pouco presuposto, pero non era un director de exploitation. Vale. Bueno, deixamos así. Mira, Mario Monicelli, xa máis culto. Bueno, en cada país poderíamos decir o mismo de certos directores franceses,
Mira, non sei que comentaba outro día por encima a propósito de que vin Nouvelle Vague, a última película de Richard Linklater, magnífica por outra parte. A min gustoume. A min gusta Linklater. A min non sempre, no, pero... Claro, non sempre. Pero bueno, sí demostra que é un cinéfilo, é un dos poucos directores cinéfilos, non, que quedan a día de hoxe. Spielberg é outro, está claro. Pero aquí Linklater é como unha carta de amor a historia, máis ou menos, ficcionada, ou non, da rodaxe de Abu de Soufflé, al final de la escapada, ópera prima de Jean-Luc Godard. E bueno, pues por aí aparecen todos os autores, os directores que deron forma a esa incipiente movimiento cinematográfico Nueva Ola, Nouvelle Vague, que do 58-59, fomentado, porque casi todos eran críticos da revista Cahiers du Cinéma, ese lles dou a oportunidade de dirixir cine, prácticamente todos alcanzaron a gloria, magníficas películas. O meu favorito é François Truffaut, por suposto, que facía sempre a mesma película, pero a facía moi ben. Mira, un dos protagonistas de Encuentros na tercera fase como actor, tamén Spielberg era moi fan de Truffaut, e o meteu como actor aí nesa película. E bueno, pues aquí neste caso Godard, que bueno, tamén anos máis tarde faría aquela película polémica nos 80 tan recordada, Yo te saludo María, sobre a Virxe María. Bueno, pues Linklater recrea esa época, ademais a recrea moi ben. É unha película en blanco e negro, pero que se debe ver, vamos. Como curiosidade, pois se recordades, a protagonista femenina de Abu de Soufflé era Jean Seberg, que morreu nova. Bueno, pois a actriz que lle dá vida aquí nesta recreación é Zoe Deutch, que é a filla e outra Nepo Baby, é filla do produtor e director Howard Deutch, entre outras dirixiu La chica de rosa, de Lea Thompson, da actriz Lea Thompson, recordada por Regreso al futuro como a nai de Michael J. Fox, por exemplo. E esa é a nai desta chica? De Zoe Deutch. Fíxate. Sí. Mira, xa o último, xa para despedirmos, o último dato, Abu de Soufflé, igual vosotros moitos de vos recordades o seu remake, aínda que non saibades con Richard Gere. Con Richard Gere e Valerie Caprisky, con toda a película sí, moi, digamos que había moito destape. Sí, o aire, casi toda a película. Caprisky naquela época era unha das sex symbols, non? Do momento. Caprisky, que sale hoxe en día nunha serie que sale moito en Antena 3, de nai, de nai, unha especie de nai adoptiva. Sí, bueno, xa está na edad. Sí, bueno, de unha serie que se chama Bright Minds, en la que sale a nosa favorita Lola de Weir. Sí. Bueno, pues sale de nai de a outra protagonista, da autista. Pero se eu estou o día con esa serie... Pois é Valerie Caprisky. Non me din conta hasta ahora. Sí. Eu tamén aprendo. Que foi a cárcel. Eu tamén aprendo en Radio Culleredo. Que ese personaxe era como a amante ou a muller, ou a segunda muller do seu pai, do pai da rapaza que é autista, e ao parecer resulta que é a nai dela, ou algo así parecido. É a Caprisky. Ou é a nai dela, ou é a nai do seu hermanastro, decir, a nai do outro fillo que tiña o seu pai, unha cousa así, pero está relacionada e ten un papel importante nas últimas tempadas. Sí, e é Valerie Caprisky. Sí, a última tempada vi, pues fai, non sei, 4 ou 5 meses. Pois unha señora que saiu da cárcere e que fala con ela moito. Sí, ahora me soa, sí. Pois esa Valerie Caprisky. Irreconocible, como pasan os anos para todos. Se chamaba chamaba a película Vivir sen aliento. Vivir sen aliento, Richard Gere. Sí, señor. Mala, pero bueno, de lembranza para os que habíamos. Mala, non tan mala. A dirixía, ademais, un tipo moi solvente, moi olvidado a día de hoxe, que era Jim McBride, que a súa seguinte película, pues, por exemplo, de Jim McBride foi Great Balls of Fire, o biopic de Jerry Lewis con Dennis Quaid ao frente. Así que e logo despois Querido detective. Bueno, nos 80 Jim McBride tuvo unha carreira curiosa. Esa boa. Esa é boa tamén el Embarking, tamén é boa. Esa é boa. Esa é moi boa película, esa. Bueno, a ver se pa semana que ven xa nos despedimos, pero a ver se vemos dunha dichosa vez Spider-Noir. Ese é o obxectivo. Bueno, espero que a semana que venga ainda esteas algunha máis. Ainda nos queda algunha máis. Pero vou a ver se lle dou prioridade a Spider-Noir. Vale. O Spider-Noir.
Eso. Por certo, ti vas ver en blanco e negro ou en color? Pois non o sei. Eu en blanco e negro. Supoño que nos dous iré cambiando. Bueno, non me sexas Se pode, chapuceiro. non? Supoño, un episodio no poño, non sei. Non sei como é. Bueno, Están as opcións aí. Eu vou ver en blanco e negro, teño claro. bueno vamos a ver que pasa. Falamos a semana que ven. Eso, unha aperta. Hoxe marchamos que vamos xa sobrados.